Creo que cultura é o xeito de facer. Para min é a cultura o que temos que defender o noso. Son Álvaro Baliño, son infografista. Adoito a decir que sou deseñador gráfico porque a xente está máis familiarizada co termo, pero xa aproveitando para poñer en valor presentándome como infografista. A infografía viría sendo unha disciplina de disciplinas. Hai uso de diferentes técnicas, dende a cartografía, a ilustración, a fotografía, a propia redacción e edición de textos e datos para comunicar dende un enfoque periodístico. Estou traballando para Washington Post en plantilla, dende aquí, dende España, dende a Coruña, o que é unha maravilla. Traballamos cubrindo a parte de foreign internacional, porque temos 6 horas de ventaxe cos headquarters que están en Washington. Entón, pois, este ano, sobre todo, hemos traballado moito co conflito de Ucrania, a invasión de Gaza e últimamente tamén co conflito bilateral entre Irán e Israel. Dende o ámbito do deseño gráfico, a ilustración e da infografía, eu diría que nós tamén somos xeradores de cultura no modo en que estamos a comunicar, producimos artefactos, ben sexan impresos ou de produto, entonces contribuímos a un xeito de facer cultura. Eu creo que cultura é o xeito de facer. Aquí temos un xeito de facer as cousas. Ti, se colles unha peza de sargadelo, hai detrás dela un xeito de facer as cousas. Unha taza, pero unha taza de sargadelo. Ese xeito engádelle valor. O territorio é esencial para entender a cultura. Pese a que vivimos nun tempo de globalidade extrema, todavía importa moito onde se fan as cousas, como se fan as cousas e con quen se fan as cousas. Eu non creo neses gurús ou xenios que fan as cousas sós e formas parte de redes. Habitualmente son esceas de xente que colaboran e axúdanse uns aos outros. Eu, de feito, comparto un espacio de traballo con amigos que adícanse ao diseño gráfico, á comunicación, porque eu creo que é moi importante estar en contacto con xente da que podes aprender, coa que podes contrastar enfoques, sempre paga a pena ter segundas voces. No caso do noso territorio, en Galicia en concreto, ter unha cultura nosa propia, co seu idioma e co seu xeito de facer, marca personalidade, marca esencia. Eu nunca me sentín tan galego como cando estiven fora. A miña aposta de retornar, de feito, ten que ver con iso. Querer facer cousas para probablemente todo o mundo, pero dende aquí. Cantas máis fontes teñas culturais, máis creces como parte dunha sociedade, máis enriqueces o teu traballo. Interésame moito o visual, pero tamén estou moi aberto a tratar de descubrir novos xeitos. Se eu teño que citar algo, probablemente sexan manifestacións de xeito máis visual, as producións que fan amigos meus dende o campo do deseño, todos eles galegos, e os que sigo moi de preto. Aquí faise moi boa cultura, e no campo do visual particularmente creo que temos recursos moi interesantes. Tamén interesame moito pois as capas dos libros. Son visitante común das librerías e non só para ollar libros, senón tamén para ver o que se fai aquí. Faise moi bo deseño editorial tamén.